Ola, moi bo día. Bueno, pois, benvidos a esta conferencia de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, a segunda que temos esta semana. Tivemos unha o martes e hoxe outra, onde vimos de mobilizar 1,3 millóns de euros para investimentos en concellos, turismo e xuventude. 160.000 euros para o TUI, ao Aveiro da liña 1 do Plan máis Provincia, 200.000 euros para restaurar a senda fluvial do río Tea no Concello de Ponteareas e 900.000 euros para o programa Erasmus Plus 2024. Comezamos falando de recursos para os concellos do Plan máis Provincia, como xa levamos facendo todo o ano, porque hoxe aprobamos unha achega de 160.000 euros para o Concello de Tui ao Aveiro da liña 1 do Plan máis Provincia. Esta achega está destinada para financiar o que é a reforma da contorna da Praza de Abastos de Tui, unha reforma que ten un orzamento total de 760.000 euros e onde aquí tamén hai achegas de outras administracións para levar a execución total desta obra. Seguimos, sabedes que recurro sempre a esta frase, tendendo pontes cos concellos e do Plan máis Provincia dotado con 48,2 millóns, xa levamos mobilizados un total de 41 millóns de euros. E cambiamos agora de tema para falar de turismo e medio ambiente, porque hoxe aprobamos o convenio co Concello de Ponteareas para destinar preto de 200.000 euros para a conservación da senda fluvial do río Tea. E estes traballos forman parte das accións que se van a levar a cabo en torno ao Plan de Sostenibilidade Turística no destino Condado Paradanta, un proxecto denominado Unha terra entre ríos, que ten financiación de fondos Next Generation e que conta cun orzamento total de 1,5 millóns de euros. Os traballos vanse a desenvolver son os tramos da senda que sexan necesarios, porque queremos mellorar a súa conservación e a súa mellora paisaxística, pero cunha intervención mínima para respetar o hábitat da zona. En concreto, vaise a proceder a reparar o pavimento da senda, limpiar os escombros e repoñer a vexetación, reforzarase o que é a marxen do río a través da construción de muros biodegradables, renóvase a sinalización, reconstruirse unha ponte de madeira e vaise a limpiar o que se coñece como a Casa da Luz. E nós o que queremos é que todos os recunchos da provincia estén perfectamente preparados para que os pontevedreses e tamén os que nos visitan poidan seguir disfrutando do seu tempo de lecer e todos os recursos que poñemos a disposición. De aí que realizamos investimentos como destas características, porque somos conscientes da importancia do sector turístico a través do cal a nosa provincia non deixa de ofrecer moitas experiencias rías baixas, 100% rías baixas. E pechamos os asuntos da Xunta de Goberno cun tema relevante que ten que ver coa xuventude, un dos piares das nosas políticas deste Goberno. Desta maneira, hoxe aprobamos o programa Erasmus Plus 2024, que conta cun orzamento total próximo aos 900.000 euros. Como xa sabedes, de edicións anteriores, este proxecto o que busca é completar a formación do alumnado de formación profesional con prácticas laborais en empresas e institucións da Unión Europea. En canto ao orzamento, insisto, preto de 900.000 euros que se distribúen en 690.000 euros que proveñen do SEPI, que é unha axuda do Servicio Español para a Internacionalización de Educación, e o resto, 200.000 euros, que é financiamento propio da Deputación de Pontevedra. Este proxecto vai a permitir que 50 recén graduados en FP de centros educativos da provincia e tamén 10 mestres poidan realizar as súas prácticas no estranxeiro ata 2025. Poderán desenvolver en países como Alemanha, Francia, Italia, Países Baixos ou Polonia, entre outros moitos. E quero recordar que para desenvolver este proxecto, en Freveiro,
o que fixemos foi poñer en marcha o Consorcio de Mobilidade, que está formado por 40 centros educativos da provincia de Pontevedra, que o que fan é ofrecerlle ao alumnado a posibilidade de realizar estes períodos de prácticas no estranxeiro. E desta maneira, despois de que os centros educativos seleccionen os alumnos, a Deputación encárgase das xestións, tanto como a busca de empresas onde traballar, a tramitación de bolsas, contratación de seguro e demais. E non me cansarei de dicilo, queremos que a nosa xuventude, a nosa mocidade este preparada o mellor posible para os retos do futuro. Tamén queremos, lóxicamente, que aprenda e que poida volver a nosa provincia cunha maior capacidade a poñer aquí todo o seu talento a disposición da provincia. E, por último, un asunto fora da Xunta de Goberno local, da Xunta de Goberno provincial, que era facervos un anuncio que sabedes que o martes 27 a provincia de Pontevedra será protagonista de la Vuelta Ciclista a España, onde se levará a cabo a 10ª etapa entre os concellos de Ponteareas e Baiona. Será unha etapa espectacular, así o din os especialistas, onde hai portos interesantes e onde o aficionado vai a permitir disfrutar. Somos a provincia do deporte. Somos a provincia do deporte, esta é unha mensaxe que sempre transmitimos, un propósito que estamos a demostrar con feitos, porque despois de que pase a Vuelta pola provincia de Pontevedra, ven o Mundial de Loita Sub-20, logo o torneo en Cestas Rías, onde teremos a presencia de todo o que é o Real Madrid de baloncesto, despois o Europeo de Ciclocross, o Mundial de Enduro en Silleda. Isto, a chegada da volta a provincia de Pontevedra, queremoslo celebrar como se merece. É por iso que ideamos un espectáculo tan innovador como atractivo que servirá para cantar a previa da chegada do pelotón. Terá lugar no centro de Baiona, no Paseo Alfonso, o vindeiro luns 26 de agosto ás 10 horas da noite. Consistirá nun espectáculo de luz e son con drons. Serán máis de 120 drons que despregarán desde o Clube de Yates e o que van a facer é iluminar o ceo con diferentes imaxes relacionadas ca provincia, ca natureza e ca volta, e que estou seguro que vai a deixar a todos coa boca aberta. E trátase unha vez máis doutra aposta que desde a Deputación facemos pola organización de eventos deportivos e por consolidar un destino turístico ligado á natureza e ao deporte. Así que convido a todos aqueles que vos poidades a chegar ata Baiona a noite do 26, ás 10 da noite, para que disfrutedes deste espectáculo e logo, por suposto, que tamén xa vos quededes para o día seguinte e disfrutar do final da etapa de la Vuelta Ciclista. En definitiva, o que vos estou convidando a que disfrutedes, vivades unha experiencia 100% Rías Baixas. E pola miña parte, non teño máis que engadir e quedo a esperar das preguntas que queirades formular. Nada, bueno, 1 millón. Tengan ustedes un buen viernes e fin de semana de agosto, quedan poucos,